Neste proxecto utilizamos moi baixo presuposto, con cartóns e un pouco de cor lila, conseguimos algo con moita realidade, con moitísima ilusión, moitísima paixón, que é moito máis certo que moitos actos que teñen lugar con telóns de terciopelo e placas conmemorativas. O Elas Emprenden é algo fundamental para as mulleres de Baiona, sobre todo as nosas emprendedoras que teñen moitísimo talento que hai que poñer en valor. Quero darlle as grazas ao Concello de Baiona xunto co CIN de que me confiaran este proxecto Elas. Estou orgullosa da implicación e da colaboración, da xenerosidade de todas as mulleres emprendedoras que forman parte del. Sin elas sería imposible leválo a cabo. Ola, son Ana Iglesias de Peitana Moda, estou encantada de formar parte deste evento de Elas Emprenden en Sabarís, unha aperta moi forte. Ola, son Eva, de Modular Arquitectura, e esta fin de semana tocou Elas Emprenden. Somos Silvia, Olaya e Cris, somos Ño, que temos un estudio aquí ao ladiño do multiuso Sabarís e estamos encantadas de estar aquí. Ola, eu son Fe e son do taller Arela de Fe de Xoallería Creativa.
y estoy compartiendo aquí un espacio con un montón de mujeres creativas. Hola a todos e todas, son Noelia de Papelier e xunto a Ramón temos unha tenda estudio en Baiona, 56 en Ventura Misa. Vale, eu son Noa, esta é a piña colada, son bordados, en este caso, creativos. Estamos na segunda xornada do Elas Emprenden. Estamos a punto de comezar o taller de estampación artesanal ou caseiro, dirixido por Irene Silva, como non. E logo, dentro de un ratiño, a 1 da tarde, vai vir Brasi Carrapa para amenizar todas as rúas de Sabarís, especialmente a rúa Julián Valverde, e logo tocarán aí na Praza Vitoria Cadaval. E seguimos co Elas Emprenden. Mama give you money for Sunday school. You trade your for candy.
Ola, eu son Cristal Méndez Queizán e son a ensinante de canto da cooperativa Maga de Voz. E quería dicirvos que estou hoxe aquí en Baiona no proxecto Elas Emprenden e que estou moi contenta de estar aquí e ademais moi agradecida e moi integrada en este ambiente maravilloso. Grazas a todas.